A localidade pontevedresa de Astrada acolleu o domingo 10 de maio o seu primer campeonato oficial en ruta, o Campeonato de Galicia de 5 km, conxuntamente ca celebración dos 5 km do Salmón, organizado polo club local Sampaio e a propia Federación Galega de Atletismo. Os responsables do club, organizador do evento rexional, se congratularon da gran acollida tanto da carreira popular como da autonómica. Bueno, pois son Ángel Fernández, son o director deportivo do Club Deportivo Sampaio, que organizamos hoxe aquí na Estrada pois o Campeonato Galego de 5 km en ruta, a súa vez foi tamén a primeira carreira popular do Salmón. E, bueno, estamos encantados ca participación, o apoio que tivemos das institucións públicas, tamén privadas, o Concello da Estrada, Amicruz, Rutas Compostela. En concreto, un total de 435 deportistas tomaron a saída en todas as categorías participantes durante unha xornada onde tamén acompañou o bo tempo. O éxito de participación se debeu, según os promotores das carreiras, ao gran traballo que se realizou para que a cita tivera a repercusión que en realidade se merece. Polo que respeta aos 5 km do Salmón, Luís Pérez foi o vencedor na clasificación absoluta, por diante de José Luis Louzao e Diego Ruiz. Na proba de infantiles e cadetes, a vitoria foi para Jorge González. Semanje Alonso se impuxo na categoría alevín, por diante de Sergio Prieto e Brais Picón, que completaron o podium final. Na categoría Benxamín, Lucas García foi o vencedor da carreira estradense, seguido de Eros Pardal e Cristian Sierpes. As dúas carreiras disputadas na Estrada tamén levantaron unha gran expectación entre o público que as seguiu dende as aceras das rúas céntricas da localidade durante toda a tarde. O feito de elexir un trazado moi urbano foi xustificado por parte da organización para lograr unha proba atractiva para todos aqueles que se achegaran a vela. En canto ao Campeonato de Galicia de 5 km en ruta e previo paso por cámara de chamadas, pouco antes das 18:30 situábanse na primeira liña de saída as grandes favoritas. Entre elas, Carmela Cardama, atleta internacional e gran especialista na distancia tanto en ruta como en pista. A mediofondista, Leticia Fernández, a súa compañeira de adestramentos, Barca Toba, Rocío Rodríguez e a olímpica Estela Esteve. Dende os primeiros compases da proba, evidenciouse a que a atleta do Comesaña, Carmela Cardama, non tiña máis rivais que ela propia. A exixencia do percorrido, 2 voltas de 2,5 km e con moitas curvas impediu acadar un mellor rexistro que a ben seguro ten nas súas pernas. Leticia Fernández, que viña de correr o día anterior os 1500 metros no campeonato de clubs co seu equipo o Ría de Ferrol, e unha recuperada Sandra Mosquera completaron o podium feminino. Por categorías, as novas campeoas da distancia son Iria Causín, de Atlética Lucense, en xuveniles, a propia Carmela en júnior e Rocío Rodríguez, da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, en promesa. En veteranas, sub-40, vitoria para Sonia Teijeiro, do atletismo veteranos de Ourense. Teresa Castro, do atletismo Noia, en V45. E unha das mellores atletas galegas de todos os tempos, Estela Estévez, en V50. Entrando sexta na xeral. A 7 da tarde dabas a saída á proba masculina, cun grupo importante tamén de fondistas e mediofondistas, máis en forma do atletismo galego. No primeiro quilómetro, un grupo numeroso de todos os favoritos marcaban o ritmo, mais pouco antes da metade da carreira evidenciábase que a victoria era cousa de dous, o atleta do Ouren Running, Hassan Leikili, e o do New Balance, Manuel Hurtado. O final, victoria por escaso marxen para Hassan, aínda que a súa condición de estranxeiro levou a que Hurtado fose o novo campeón galego. O marinense Víctor Riobó, este ano nas filas do Club Atletismo Santiago, e Nicolás Arrojo do Lucus completaron o podio. Manuel Hurtado nos comenta as súas sensacións tras esta victoria.
Estamos aquí na estrada no campeonato de 5 km en ruta. Despois de un mes e medio parado por unha lesión que me impediu chegar aos obxectivos da tempada, que eran o Campeonato de España de Cross e o Maratón de Rotterdam, reaparecín aquí en unha competición importante, gañando, nun circuito moi duro, pero con moita xente animando que nos fixo máis levadeiro este campeonato. Jesús Álvarez, do Ourense Atletismo, Ivo Maseda, do Lugo Running e Guzmán Gómez, do Comesaña, foron os campións de Galicia, Xuvenil, Júnior e Promesa, respectivamente. Vítor Riobó en M35, Ramón Serantes do Marineda en M45, José Luis Suárez do Boimorto en M50, Javier Toro do Verxel Nutrición en M55, Xosé Luis Otero en M60 e finalmente Antonio Cabana do Egobarros en M75 foron os vencedores nas súas categorías. O alcalde da Estrada, José López Campos, nos traslada a súa satisfacción polo desenrolo deste campeonato de Galicia. E para nós é un inmenso placer acoller aquí este día do deporte e este campeonato galego de atletismo. A verdade que un esforzo organizativo increíble. Na Estrada temos ademais 2 clubes de atletismo importantísimos que fan un traballo fantástico. Eu creo que isto é un reconocimiento a toda a xente que está tanto desde os propios clubes como os máis de 200 atletas federados que temos traballando e colaborando para dar ese salto a maiores que nos reclaman os propios presidentes e os propios clubes. Non para nós, como Concello da Estrada, ademais que estamos no corazón de Galicia, é un auténtico privilexio acoller este tipo de probas e calquera outra proba que podamos desarrollar aquí, pois por suposto a Federación e os clubes terán o total apoio na capital do moble de Galicia, no centro, no corazón de Galicia, no Concello da Estrada. Vos esperamos. Moitas gracias. En resumo, boa competición en ruta que ven a confirmar o atractivo deste tipo de probas. I forgive what is within, 'cause I'm in this house, I'm in this hole. Oh.